¡Hombre! Pois buena. ¿Qué tal, amigo? ¿Qué Yo. tal, Lizardo? ¿Cómo andamos? Yo, cortaron o pelo á taza, carallo. É que é o que se leva. Vamos lá, Usted vida. como non ten. Estaba borracho, barbeiro. ¿Qué tal, hombre? ¿Cómo estamos? Bah, Ben, ni fu ni fa. Bueno, pues entres aí, toma asiento. Xa tiña ganas de velo, que precisamente estuve mirando aquí Ai. e teño os resultados dos seus exámenes, vale? E que tal, aprobei todo. Que dio? Que? Non dixo do examen? Das analíticas. Os anales. Sí, os anales. Chamas un examen? Sí, os anales. E que tal? Que Saliron tal? ben, non? Digo unha cousa. Deron algo de sangre no alcohol. Pode estar usted contento, que isto é... Xa mo di generosa ás veces, pero sabe o que pasa? A ver... Que usted non sabe, eu teño un problema... Ah, claro. No, Eu retiño moito líquidos, home. Claro. Que tontería é esa? Non é tontería Que ninguna. ten que ver unha cosa ca outra. Eu agarro unha taza de viño e retiño na mão que non me quita nin Dios. Vete unha hostia. Entende? Sabes que... E o mellor é deso. Sabes que tonterías, home. Está aquí o cerebro. Vamos a ver, usted o que ten que deixar de beber tanto, que bebe usted como un animal. E eso non é bo. Chaparrachá. Chaparracha. Me gustan las mujeres de Mr. Vino. Y si tengo que olvidarlas, me voy olvido. Y es que yo amo la vida y amo el amor. Soy un truán, soy un señor. Algo bohemio y soñador. ¡Hueva! Soy tan contento de estar en el lugar. Un abrazo para Galloso. Estoy contento de estar en España. Amo a España, guapas. Séntese, Julio. Julio Iglesias. O que fan dos viños antes de vir. Más ben é papuchi usted que Julio Iglesias, pero bueno. Nada. Que digo eu, a ver, vámonos poñer serios, coño. A ver, usted ten un problema co alcohol. Ten un problema co alcohol. Eu entendo que é difícil deixalo, hai que asumilo para deixalo. O difícil é topalo, ás veces que me peche generosa a bodega, hostia. Pero ten usted ahora mismo, podo axudar. Sí. Estou facendo uns cursos de acupuntura e con eso axudo yo. Un curso de agricultura, usted que é mano hallao, usted ve un sacho e escapa del como do lumo, home. Cago la vida. Un curso de agricultura. Buah. Dios. Me faltaba por aí. Se atendera cando lle falan, díxenlle acupuntura. Ai, montou en chamas agora. Bueno, me cago na leche, outra vez. Non, acupuntura, a ver, acupuntura é unha técnica milenaria que ven do Oriente, que consiste en insertar agullas na piel para tratar unha enfermedad ou unha adicción, que é o caso de usted. O que, que me quere clavar agullas feito a cabeza? No, tranquilo, non se... Que tranquilices, home, non se poña nervioso, mire, de feito... Me la vara. Mire, para que vexa, teño aquí as agullas, mire, pai, estas son as agullas da acupuntura, home. Coño, pero esas son de coser. É lá o que trae, unha manga suelta. Veño descosido. Descosido. E había que coser era a boca para ver se calaba un pouco. A ver, atenda. Estos son... Tiño ben enseñado que se meteu o bastonazo e non lle dei. Ainda non lle tocou, Mire, estas son tan finas que nin se entera cando llas clave estas agulliñas. E aparte outra cousa, mire, xa que acabei agora o curso, e ainda estou en prácticas, non lle cobro a primeira sesión de acupuntura. Non me cobra? Non lle cobro. Este invito eu. Bueno, pero... Fájame os buratos pequenos que depois igual perdo o viño. Pero... Que? Usted por eso esté tranquilo, que eu solo a puntiña, vale? Tú tranquilo. Vale, pues vamos alá. Está ben. Estamos concentrados, hombre, estés quieto, séntese aí un pouco. Isto hai que meditar moito, entende? Bueno, vamos alá. Vamos a empezar co verde. Tranquilo, home, que ainda non lle toquei. A ver, relájese. Usted tranquilo, relájese. Pídeme por aquí. No. Oye, mire, usted canto alcohol consume, máis ou menos? Estes días consumo bastante. Dolle botar as fridas. Ando ali limpando unhas silvas. Errázome todo. E depois tigo que botar alcohol. No, Que? Non se pode botar? No, que canto viño. Canto viño bebe usted. Viño, máis ou menos beberei unha ola. Coño que? Unha ola? Unha ola? Pero unha ola...
Unha ola son 15 litros ou 14 ou... Bueno, carallo, bueno. Vamos a ver. Unha ola son 2 cuartas. 2. 8 olas é un moio. Entendeu? Non. É que ten unha falta de desconocimiento do viño. Vamos a ver, vamos a ver. No, o viño gústame, pero... Hai a ola, hai o moio, hai o cuartillo. Esos son medidas que había nos pueblos antes para levar o viño. Usted como é da capital, parte o carallo, ven por botella, claro. Vale. Entendeu agora? Ahora sí. Bueno, Ahora entendí. para que entenda ben, que hai que lle explicar todo. Unha ola veñen sendo sobre 18 litros, máis ou menos. 18 litros. 18 litros. O sea, vamos a ver, que me está usted dicindo que bebe usted 18 litros de viño ao mes. Me cago No, no. Ah, se me estaba asustando. A semana, Me cago cara. en la... Pero, ¿dónde vai? Home, pando vou. Os días son grandes, cara. Eu teño sede da mañá á noite. Pero usted é un animal, home. Pero usted é unha besta. Non lle dou, teño que... Como? Home, pero onde vai? Pero vamos a ver. Veamos. Usted mismo me dixo a min aquí, e sabe esta xente toda, que teño que beber moito líquido. Pero non viño, coño. Hostia, el o viño non é un líquido, quero me rascar o caralho. Bueno, fago que lle haga, non me beba viño. O viño non é un líquido, Sí, loco. sí, hombre, fago que Pois, teira. Delle pa diante, Venga, hombre, Home, por favor, Lizardo. Están, oye, eu non sei, paso a médico, o viño, fuera, o tabaco, fuera. Home. Bueno, mire, de verdad, o de usted non ten... Sabe que lle digo? Mire, Que? coite. Que? As agullas estas da acupuntura para usted non valen pa nada. Isto non ten arreglo con estas agullas. Mal para vetar no cuco, xa que son tres, espere. home. Cago na vida. Pero Esa espere, atrapallada da... espere que teño aquí as agullas para usted. Espera aí. Estas agullas. Veña aquí que lle... Espere, que yo voy a abrir los chakras, veña. Que abra ya. ¿Qué pensa que son un toro? Bicho, Paso para atrás. Paso para Cuidado, a ver, no. Que non fai Oye, nada. ese Con xeito. Non fai nada, esto non No, a fai min nada. déixeme en paz. Ai.